Rueda confía tantísimo nos seus presupostos que os mantivo escondidos desde o venres simplemente para ocultarlle información aos grupos da oposición e para poder seguir coa súa política de propaganda, cos seus anuncios propagandísticos. E vemos como o señor Rueda lle chama orzamentos sociais a uns orzamentos que baixan os recursos que se destinan, por exemplo, ao SAF. Entre 2024 e 2025, Rueda recortou en 35,5 millóns de euros o servizo de axuda no fogar, pese a estar colapsado e pese a ser un servizo básico para as familias e para o cuidado das persoas maiores. A política fiscal do Partido Popular o que fai é quitarlle e beneficiar aos que máis teñen e recortar nos servizos públicos que son esenciais. O único que crece neste país, aquí en Galicia, son os demandantes de vivenda, os demandantes de axuda á dependencia, os demandantes de atención sanitaria, e iso eu creo que é a mellor mostra de que o Goberno de Rueda non está a dar resposta ás necesidades reais e verdadeiras e prioritarias da cidadanía de Galicia. De nada serve destinar recursos á vivenda se esos orzamentos non se executan. Mire, os datos a 30 de xuño deste ano, do 2025, o grado de ejecución da Xunta era dun 5%. O ano pasado, en datas de 31 de decembro do 2024, o grado de execución era do 30%. Isto chamase eficacia na execución orzamentaria. A partida de sanidade medra en 150 millóns con respecto ao ano 2024. Estamos nos 5.640 millóns, o que significa que pagamos máis aos bancos, volvemos outra vez cá de veda, pagamos máis aos bancos do que se investe en sanidade pública para a atención primaria, o que medra o investimento en atención primaria. Pagamos máis aos bancos do que investimos a subida na atención primaria.